O primeiro paso é facer caso á ciencia, que parece que non lle están facendo caso e están poñendo obxectivos que a ciencia di que son insuficientes, non? O panel intergobernamental de Nacións Unidas do Cambio Climático xa nos advirte que xa estamos ben por riba de 1 grau con respecto á época preindustrial e que a este ritmo de emisións podemos chegar a 3, incluso a 6, porque as cousas van moi rápido, incluso están superando as previsións científicas cara a finais de século. E que para eso, como mínimo, con un mínimo, reducir a metade as emisións a nivel mundial para 2030, e son Europa, en Galicia suporía máis, porque temos moita máis responsabilidade, e cousas como, por exemplo, pechar 2/3 do carbón e a metade do petróleo a acabar con el antes de 2030. É dicir, isto é o que pon a necesidade dunha transición. A transición non é, por tanto, unha directiva europea, é que nos obriga a Europa, senón unha necesidade do planeta. E esa transición é a folla de ruta que temos que seguir para cambiar o noso modelo enerxético altamente contaminante e xerador de cambio climático cara a un modelo enerxético moito máis sustentável, moito máis xusto, moito máis intelixente, mesmo democrático e 100% renovable, canto antes. A ser posible, no noso país, no tema eléctrico a 2030 e en 2040 podíamos ter un sistema enerxético 100% renovable. Pero, ademais, a transición ten que ser tamén xusta. Cando falamos de transición xusta, queremos decir a que vamos a ter que facer cambios moi radicais e moi rápidos no noso sistema de produción e de consumo para producir esta transformación cara a un sistema enerxético sustentable e que eso vai se levar moitos empregos por diante, por exemplo, porque temos unha dependencia absoluta de combustibles fósiles e aí vai haber, imos ter que ter políticas e imos ter que ter o financiamento necesario para poder facelo, pero non só xusta cos traballadores de aquí, tamén cos traballadores de alén do planeta que están producindo o que nos consumimos, por exemplo, ou xusta con moitos povos de sur e con moitas comunidades indígenas, comunidades de muxeres que van a ser os que máis sufran os impactos do cambio climático. Tamén ten que ser xusta con eso. Como claves, eu diría que ten que ser unha transición xusta, pero non lenta, senón moi rápida, rapidísima, e que, ademais, é certo que para facer esta transformación a temos que vencellar a esta transición xusta, pero non condicionala. A transición hai que facela sí ou sí, teñan plans ou non, é a súa responsabilidade telos. De feito, estamos vendo agora nas negociacións da COP como se atrancan os países, e xa empezan a decir que probablemente os cambios van a ter que vir coa presión de rexións, de cidades, de outras comunidades que implementen esos cambios porque os países non son capaces. A nivel galego temos que facer a nosa parte, evidentemente, e tamén facer as nosas reduccións. Que ten que facer a Xunta? O primeiro é mirar a súa estrategia de cambio climático e enerxía que acaba de presentar e decir, isto non sirve para nada, isto non soluciona o problema. A Xunta nos presenta unha reducción de emisións que non chega nin ao 25 e ao 24,6% para 2030. Eso é totalmente insuficiente. Se a nivel mundial ten que ser un 50 e nos decimos que a nivel europeo deberían dar a reducción de emisións para 2030 no 65%, en Galicia probablemente no 55%, polos cambios, ten máis responsabilidade, por exemplo, Alemania que Galicia, pero cando menos o 55% para 2030. Eso, a Xunta está falando da metade deso. Eso non sirve absolutamente para nada. Incluso presenta unha estrategia galega de cambio climático que non ten en conta a situación actual das centrais térmicas galegas, con unha serie de medidas, 170 medidas en un plan de implementación no que o 60% non ten orzamento. Eso primeiro que ten que facer a Xunta, ser realista e, de novo, facer caso á ciencia e decir, este plan galego de enerxía e cambio climático a nós non nos sirve. É máis, diría, a Xunta prevé neste plan, nesta estrategia galega, a máxima reducción máis alá de 2030, é dicir, en 2030 empezarían a baixar as emisións galegas moitísimo. Cando a comunidade científica internacional nos está dicindo que 2030 é a última chamada, que en 2030 podemos ter unha catástrofe climática, e catástrofe non é unha palabra dos ecoloxistas, é unha palabra da comunidade científica internacional. I was thinking to grow. When I apply to get on board, my dream is grow up. I want to grow up in Greenpeace.
Ten moito máis custe non facelo. Ten moito máis custo, porque é un custo planetario e para xeracións vindeiras que non sabemos que dimensións pode ter, pero parece ser que, según a comunidade científica internacional, poden ser gravísimas. É moito máis custoso non facelo, eso en primeiro lugar. En segundo lugar, se implementamos políticas e poñemos o financiamento necesario para facer unha transición xusta nestes lugares, que xa se debería estar facendo dende hai décadas, non agora, porque sabemos dende hai décadas que eso tiña un final e sabemos que as políticas de descarbonización non veñen de agora. Por poñer un exemplo, en 2005 se creou o mercado europeo de emisións. Daquela xa se opuxeron todas as forzas políticas galegas por medo a que afectara as térmicas. Isto non funcionou ata agora ben, pero empeza a funcionar agora porque houve decisións políticas por medio que foron quitando dereitos de emisión e, polo tanto, ao haber menos mercado, é moito máis caro. É dicir, entón, o que parece evidente é que o que necesitamos é o financiamento e os plans. No canto de estar a decir que temos que reactivar as térmicas, temos que decir temos que pechalas xa, necesitamos unha data de peche para saber cal é o día despois e que vamos a facer o día despois. E aínda non nos amosaron os plans para o día despois do peche das térmicas galegas, por exemplo. Xa deberían estar en riba da mesa. O financiamento chegará. Agora a Unión Europea, a presidenta da Comisión Europea acaba de anunciar un pacto verde no que xa cifran nuns 100.000 millóns de euros para axudas para esta transición e que probablemente nos vindeiros anos terán que ser moitos máis. Vai haber cartos para eso, pero non hai que esperar a que cheguen os cartos, hai que saber que se vai a facer con eso e que non aconteza o que acontecera, por exemplo, cos famosos fondos mineiros en Asturias que se tiraron ao lixo. É que hai que decir que hai unha falacia moi extendida a nivel galego, a nivel do goberno galego, aínda o dixo Feixóo outro día, que éramos unha comunidade excedentaria en enerxía, e a meirande parte de partidos políticos están con esa falacia, porque collen unha parte polo todo. Producimos máis electricidade que consumimos, pero non. En enerxía, Galicia é super excedentaria, super dependente. O 80% da enerxía primaria que consumimos en Galicia vende combustibles fósiles. Sabes cantos combustibles fósiles ten Galicia? Cero. Dende que pecharon as minas das Encrobas e das Pontes hai 10 anos, un pouquiño máis de 10 anos, non temos combustibles fósiles. Entón, estamos importando ese 80% da enerxía primaria, un pouco máis, porque tamén importamos biocarburantes, máis ou menos un 85% da enerxía que consumimos en Galicia ven importada. Polo tanto, non temos enerxía propia. Eso é a primeira falacia que hai que quitar do medio, non? Eso en primeiro lugar. En segundo lugar, de onde ven? Pois no caso do carbón, como dis, a meirande parte do carbón que chega a Galicia ven de Indonesia. Entre 2014 e 2018, máis ou menos, importamos casi 20 millóns de toneladas de carbón de Indonesia. Tamén ven de Colombia, de Rusia, pero sobre todo de Indonesia. E como se explota en eses lugares? Ben, Greenpeace acaba de presentar un informe esta semana que se chama As feridas do carbón, violacións de dereitos humanos das importacións de carbón en España, que demostran con datos científicos, ali estivemos facendo unha investigación que, por exemplo, o carbón que ven de Indonesia está ligado á corrupción sistemática, ao desprazamento de comunidades das súas terras, á contaminación incluso de augas por metais pesados como o chumbo, á perda de fertilidade das terras, é dicir, a criminalización de movementos sociais. En Colombia, por exemplo, foron prácticamente exterminadas e botadas da súa terra comunidades indígenas como os guayú ou as afrocolombianas. E en Indonesia está acontecendo eso. Por poñer un exemplo, en Kalimantan Oriental, que creo que é a segunda provincia máis grande de Borneo, da illa de Borneo, o 43% de todo Kalimantan Oriental xa está en mans das mineiras. Entón, temos que pensar claramente que cada vez que encendemos un corpo da central das Pontes e queimamos ese carbón, estamos socavando os dereitos humanos de unha parte da poboación mundial. Eso para pensalo porque é moi serio. Non é só mirar polos nosos empregos, sino tamén mirar que lle estamos facendo a outras comunidades. E estamos socavando os dereitos humanos de moitos povos do planeta para nós ter a nosa luz na casa. E iso non pode ser, porque podemos producir a luz de outro xeito, máis democrático, máis en mans da xente e con enerxías renovables. Los atardeceres, las noches estrelladas. Gracias. Gracias por darme la oportunidad de recorrer tus bosques,
España é un dos maiores consumidores de carne da Unión Europea, por exemplo. En Greenpeace non decimos que haxa que eliminar o consumo de carne, pero sí reducilo moito e probablemente de outra procedencia, non por exemplo da agroindustria. Creemos que habería que da agroindustria, perdón, da gandeiría intensiva, creemos que habería que prohibir xa novas macrogranxas, por exemplo, ir cara a outro sistema. Concienciar a xente, ben, é que o primeiro que temos que facer é desde os estamentos e das institucións non andar a dar mensaxes que van contra o planeta, como estes mensaxes de sobreconsumismo, de crear máis centros comerciais, etc. Eso é evidente. Pero, bueno, despois tamén, eu creo que sí existen moitísimos sectores da poboación, cada vez máis, que se van unindo para facer un consumo máis responsable, que van sendo conscientes, e, como sempre, a cidadanía suele ir diante da política. Entonces, isto probablemente provocará que a política despois diga, ui, que a estes lles interesa eso e nos temos que actuar nese sentido. Pero, efectivamente, para evitar non imos a evitar porque o cambio climático xa está aquí, o que podemos é mitigalo e que non chegue, como din os acordos de París, a temperatura a máis de 1,5 graus, etc. Eso pódese facer aínda, e eso vai a supor, como decía, cambios na produción de consumo, pero tamén nos estilos de vida, nos xeitos de vida. Os nosos xeitos de vida son totalmente insustentables, insustentables con outros povos do planeta, insustentables cos ecosistemas do planeta, insustentables en todos os aspectos. E probablemente incluso uns modos de vida máis sustentables, pero tamén que provocarían uns modos de vida máis comunitarios, de moitas comunidades que incluso nos faría ser máis felices, probablemente. Entón, bueno, hai que pensar moito neso non está pensando a clase política, pero son camiños que probablemente deberemos emprender se queremos que a humanidade teña algún futuro, evidentemente, e moitas das especies coas que compartimos o planeta. Vote for people who defend nature. Share this video. Talk about this. All around the world, there are amazing movements fighting for nature. Join them. Os cidadáns somos parte dun sistema e o sistema está gobernado por esas mans negras que son os que inducen a todo isto. Evidentemente o consumo é o cerne de todo, é dicir, a electricidade, a enerxía, todo vai derivado a un consumo que é brutal e abrangue todos os ámbitos, dende o papel, dende a alimentación, dende os combustibles, é dicir, todo o que nos consumimos, a meirande parte que nos consumimos, por exemplo, o que está facendo é exterminar bosques completos na Amazonía, ou os bosques boreais, o que falábamos de Indonesia, ou na Conca do Congo, ou os bosques boreais, que son os grandes sumidoiros de carbono do planeta. Por lo tanto, estamos producindo moitísimo cambio climático con este consumo exacerbado, non? Si pensamos que en 2050 a este ritmo vamos a ser 9.600 millóns de persoas no planeta, noso ritmo de consumo necesitaríamos 3 planetas para... É imposible, temos que cambiar radicalmente non só a produción, sino tamén o consumo, e ir cara a un consumo máis de proximidade, cercano, máis agroecolóxico, que non produza tantas emisións por ese transporte e comer unha mazá que ven de Argentina, que esa mazá debe producir máis CO2 no transporte que moitísimas das actividades que temos. É unha verdadeira barbaridade, e os patróns de consumo hai que cambialos cara a un consumo moito máis sustentable tamén, eso é unha evidencia. E sí, efectivamente, existe un fomento absoluto do consumo por parte das autoridades, é unha irracionalidade, e eso vai a ter que cambiar. E é preocupante, porque digamos que as políticas van orientadas, hai que cambiar a produción, non, pero tamén o consumo. Con este sistema de consumo estamos chuchando do planeta de tal xeito que o vamos a exterminar en poucas décadas. A COP25, bueno, dibuixouse un pouco como unha COP de transición para a vindeira que vai a ser en Glasgow, a COP26, porque efectivamente 2020
é o que marca, digamos, a comunidade científica para en 10 anos hasta 2030 facer todas esas reduccións de emisión, pero unha cousa de transición e outra non tomar decisións ningunhas. E parece que as conversas están bastante estancadas, están preocupándose máis de implementar novos mercados de carbono para comerciar co carbono, incluso para ter dobles contabilidades entre países do carbono que nas reduccións de emisións reais. É dicir, a Unión Europea, por exemplo, estábamos falando dun 40% de reducción de emisións para 2030, ahora xa empeza a falar dun 50-55, nos pensamos que ten que ser un 65, é dicir, as medidas van pouca. E, bueno, as novas decisións que parece que van tomando, parece que van a adiar decisións concretas hasta o verán do ano que ven. Cada mes que perdemos a comunidade científica internacional nos está dicindo que se nos dificulta moitísimo máis cumplir os acordos do París. Entón, bueno, non é unha COP polo momento nada satisfactoria. Si é satisfactoria fora da COP. Por exemplo, no Estado español deuse a meirande movilización probablemente ecoloxista da historia o venres pasado, con xente de todo o planeta manifestándose. Hai todo un movimento de xuventude e mocidade que é moito máis importante do que parece, porque é o que falábamos antes, se esta xente xa nos ven concienciada e a que vai a presionar para que tomemos as medidas necesarias. Entón, hai dúas COP, unha COP fora da COP, fora do IFEMA, que é moi esperanzadora porque vai a forzar cambios políticos importantes, pero hai unha COP dentro do IFEMA que non se está a tomar as cousas en serio. E si ben na Unión Europea vemos pasiños como este Pacto Verde que presentaron agora, que aínda que non é satisfactoria, si empeza a poñer o financiamento ou parte do financiamento necesario para a transición, seguimos vendo que dos 5 grandes emisores do mundo, 4 non están, nin Estados Unidos, nin China, nin Rusia, nin India, e iso é un problema, porque se os demais reducimos e eles non, o problema témolo igual. Entón vai haber que presionar moito e esperemos que esa COP fora da COP sea o axente que consiga esas cousas. Pero, bueno, como sempre, ou como casi sempre, é probable que sexa unha COP decepcionante, pero polo menos que esperemos que a do ano que ven impulse de verdade isto, pero, bueno, temos sempre que ser moi cautos porque a confianza non a ganaron polo momento. Probablemente non sexa posible revertir tanto, é dicir, hoxe en Galicia, por exemplo, o 60% da poboación vive en cidades, probablemente o 70% se poda considerar urbana, desertizamos o rural, que é onde se manteñen os sistemas máis sustentables de produción, de consumo, de menos de produción de refugallos, incluso de protección dos ecosistemas que necesitamos para ter esos servicios ecosistémicos e evitar, por exemplo, o cambio climático. Entón, si sería desexable unha reruralización, por decirlo de algún xeito, é bastante probable, pero non significa levar xente da cidade a vivir nos povos como viven na cidade, que é o que está un pouco pasando, non a nivel residencial, sino cambiar eses patróns de produción e consumo e ir, por exemplo, cara a moita máis produción agroecolóxica. Nos pensamos que para axudar tamén a paliar o cambio climático deberíamos ter máis ou menos un 30% de produción agroecolóxica en 2030 e prácticamente o 100% en 2050 e abandonar todas esas producións de agricultura intensiva que están esnaquizando o planeta, consumir menos carne, etc. Pero efectivamente o rural e revitalizar un pouco o rural axudaría moito esos problemas como os incendios que temos en Galicia, que tamén son un problema para o cambio climático, veñen sobre todo pola desertización do rural e a perda desos modos de vida. É probable que evidentemente non vamos a poder recuperar esos modos de vida de andano, pero sí, seguro que incluso con innovación e con recuperar algunhas cousas no rural axudaría moito a loita contra o cambio climático. E pola outra banda, como decías,
evidentemente vai a seguir vivindo moitísima xente nas cidades e hai que facelas máis sustentables, e para eso temos que tomarnos en serio cambiar a mobilidade das cidades, ir eliminando os coches, ir a transporte colectivo, a transporte público, incluso a medios non motorizados, cambios na alimentación, reducir o consumo de carne, por exemplo, ou de produtos animais que son moi xeradores de cambio climático, cambios tamén nos patróns de consumo, ir a consumo de proximidade, tecer novas redes de comercio que desapareceron totalmente cos grandes centros comerciais e demais para ter unha vida máis sustentable. É dicir, se poden facer moitas cousas tamén para que as cidades sean máis sustentables, porque hoxe en día as cidades son parásitas do planeta, vale? Nas cidades o único que facemos é consumir materia e enerxía que non se produce nas cidades, que ven de outros povos, en algúns casos socavando dereitos humanos de outros povos, e producimos moitísimos refugallos que tamén hai que xestionar e que tamén están producindo cambio climático. Nos refugallos tamén habería que facer moitos cambios nas cidades. Entón, as dúas cousas probablemente deberían ir parella. Cidades máis sustentables, pero tamén un regreso de moita poboación a uns sistemas de produción e consumo no campo, no agro, no rural, que axudarían moito na loita contra o cambio climático, eso está claro.